Blanca, división femenina, hay tres grupos, Grupo Norte, Grupo Centro y Grupo Sur. En este caso, Grupo Norte, Oural, Antas, Portazgo, Sporting Burgo, Eiris, Silva, Brescia Alema, Sporting Cambre, o Pastoriza, Obrero, o Imperator Oar, Deportivo Orzac, Obrera Antiños, o Abella, o Torre B, y o Calasán. Ahora, este Intres o programa prepara ese sorteo de esta segunda división femenina, este Grupo Norte, que será también, por supuesto, ese 11 de septiembre, o Obrero, que va a jugar como local, o Imperator Oar, va a jugar fuera de casa en esta primera jornada, o Antas, juega también fuera de casa, o Portazgo, Sociedad Deportiva, también jugará fuera, o Sporting Burgo, jugará como local en esta primera jornada, o Eiris, va a jugar fuera do seu campo, o Ural. Vai xogar nese xa primeiro partido conformado, Ural Club de Fútbol, Portazgo, Sociedade Deportiva, o Silva vai xogar como local, o Calasán tamén como local contra o Antas, o Brescia Alema vai xogar fora do seu campo, o Sporting de Cambre vai xogar na casa e recibirá o Imperator Oar, o Pastoriza, que vai xogar, vai visitar a Obrero no seu campo, o Deportivo Orzán, que vai xogar e vai na casa e vai recibir o Brescia Alema, o Bergantiños vai xogar, vai a visitar o Silva no seu campo, o Abella vai xogar como local contra o Eiris e o Torre B xogará a visitar o Sporting Burgo nesta primeira xornada do Grupo Norte. A segunda xornada, 18 de setembro, Portazgo, Calasán, Eiris, Ural, Brescia Alema contra o Abella, o Pastoriza contra o Deportivo Orzán, o Imperator Oar contra o Obrero, o Bergantiños, Sporting Cambre, o Torre B contra o Silva, o Antas contra o Sporting Burgo. Vamos a coñecer a derradeira xornada 30, unha serie de xornadas desta segunda división femenina do Grupo Norte, o 30 de abril do próximo ano, Antas Torre B, o Sporting Burgo contra o Bergantiños, o Silva contra o Imperator Oar, Sporting Cambre Pastoriza, Obrero Brescia Alema, o Deportivo Orzán contra o Eiris, o Abella contra o Portazgo e o Calasán contra o Ural.